Pois dun negocio onde se moven moitos cartos, e do que estaremos, por certo, moi pendentes aquí no termómetro, a outro, pois que digamos que máis sentimental ou agocha outro tipo de motivos, pero que trae de cabeza os veciños aí de Boiro, concretamente nesa parroquia, Diego, que xa visitamos en máis ocasións, aí porque teñen esa imaxe de Santa Rita, non? Pois tan cobizada polos amigos do alleo. Baixa pola terceira imaxe, a terceira, querido Diego, que colocan aí ben resguardada, a ver se está vendo na rouba, non? A ver se hai sorte, Rocío, compañeiros. Polo momento está aquí o meu carón, hoxe o termómetro volve a estar nesta capela de Santa Rita de Bealo, porque temos nova figura. Estamos aquí co sacristán. Que tal, José Manuel? Moi bons días. Moi bons días. José Manuel, a ver, imos facer un pequeno resumo, imos por partes, por se hai alguén que se conecta hoxe por primeira vez ao termómetro. Que o que pasou con estas imaxes de Santa Rita nos últimos meses? Pois vamos a ver, que as levaron? Leváronnos, esta é a terceira que estamos colocando. E decidimos, pois, cambiarlle o formato da imaxe para que o que as leva, se colecciona, que non lle sean todas iguales, entendes? Entonces, xa temos outra preparada tamén para, en caso de que leven esta, para tamén distinta. A anterior, a segunda, saiu dunha muller de Marín. Esta, de onde apareceu? De onde chegou? Vamos a ver, non sabemos. Sabemos, se vexo o home, conozco, pero non é da comarca, daqui da zona do noso contorno non é, non conozco. É dicir, pode ser unha persoa devota da Santa Rita que se fixo pois seco da situación a través dos medios e que optou por doar a imaxe, non? Devota da Santa Rita é que eu vino aquí xa na capela varias veces. E apareceu-nos un domingo na misa dominical, apareceu-nos ali ca Santa. Unha cousa que a mí sempre me pareceu moi curiosa da situación que se dá aquí é que vos estades convencidos de que non queredes pechar a capela que está aberta para que, porque nese caso perdería pois un pouco o seu razón de ser. Non sei se seguides convencidos neste sentido. Totalmente convencido, vamos, pechar a capela non ten sentido porque senón, vamos a ver, a xente que ven aquí quere entrar a capela, quere poñer unha vela, quere poñer unha rosa, quere mirar a santa. Se cerramos, perde o mérito todo. Que a xente chega aquí e encontra a porta cerrada, que fai? Nada. E a ver, claro, a ver se desta vai, non? Esperemos que sea vencida, a terceira. Esperemos que sea vencida. Moitas grazas, José Manuel. Estamos tamén con veciños da zona, como con Guillermina, que un pouco o sentir será o mesmo. Pois a ver se desta hai sorte xa, pois non hai que lamentar máis roubos, non? Bueno, nos aquí é un grupo pequeno, como vemos, que vimos defender a nosa Virgen Santa Rita, porque nos está afectando moito que lle fagan estas cousiñas, vale? E tamén un pouco o sentir chelo pois un pouco na mesma liña, que a ver, pois se desta vai, non? A ver, esperemos que a hora desta vez que non la deixen quedar aquí e que para tela aquí para todo o mundo que veña a visitala e que veña a pedirlle as súas ofrendas e darlle as gracias tamén. Que segundo nos comentabades son moitas as persoas, non? Moitas, a verdad que aquí para moita xente, non é só a parroquia nin o contorno, ven de outros sitios, é unha santa moi devota. Moitísimas grazas, pois, compañeiros. Imos rematar a conexión, se me permite, José Manuel, colocando a Santa Rita no seu sitio. Así que vou alá e, pois, a ver se desta, a ver se da terceira, compañeiros, vai a vencida. Imos. Pois, Diego, imos a despedir esta conexión, efectivamente, vendo esa imaxe de como volvedes a colocar a Santa Rita. Nese lugar aí o están vendo, se non nos falla a conexión, perfectamente resguardada. A ver, boa nova, leva dende onte colocada e non hai de momento novas de roubo ni nada parecido, que a última vez non durou nin 24 horas a segunda imaxe. Agardamos que esta vez dure máis e que a persoa, pois, eu sinceramente penso que é alguén que é por fastidiar, porque non é polo valor da talla, é por fastidiar os veciños e que esta vez polo menos pois respete as crenzas e respete a tradición dos veciños. Aquí xa se comentou unha mesa varias veces que igual non estaba de máis poñerlle un localizador. É verdad, un GPS por si acaso. Unha fichiña destas que se pon no equipaxe para ver se xa perden a maleta ou non, meterllo, colocarllo e logo podería axudar no caso de que volvera a desaparecer para ver que veciño ou veciña ten
esa... É que eses mirade, convidados a Manel, casa. aí eses veciños congregados con Diego. Pero mira que pues, hai xente mala, é dicir, xa, hai xente por que ten, fastidiar. por fastidiar, que ten moito tempo libre, Sí, que sen debería ocupar Sen súa dúbida. mente para outras cousas máis Eu productivas. sacristán xa se me fai É da verdad. familia, de verdad, é como do equipo. É como do equipo. Mañá me toca vir. Eu creo que mañá, non quero ser malagüero, temos noticia. Manel, por Dios, Bueno, no, Manel, Gloria, é a patroa do a terceira vai a termómetro. vencida, Bueno, non? se a Esta terceira vai a Ignacio, ten que vencida, aguantar aí, non? Vamos a ver. Santa Rita, xa cho dixen de outra vez, bota unha man. Vamos, di algo, berra, non sei, cando te... Vai a nevar. Pide auxilio. Bromas aparte, estou co do localizador e de paso, ao mellor poñerlle un cable, home, non que mata ninguén, pero que lle pega unha descarguiña. Tamén o dixe eu descarguiña, a primeira un vez. trociño de cobre igual o rouban. aí detrás desa celosía. Pero primeiro tens que non lle fai un mal a trociño ninguén, de deixen cable. en paz a Santa Rita, por Dios, aí nese lugar. Claro, ese lugar, esa pequena ermita aí onde está Diego cos veciños, que é un lugar de peregrinaxe tamén, moita xente tenlle moita fe e vai ali pois, a Efectivamente. rezarlle a Santa Rita, a facerlle algunha promesa,